Esa aquí é nova, dices? Non me chees, O que? Que é iso? O que? non está moi frío. Ya me gusta as fotos. Houve que cortala. Sai tu xa con esta fiesta. Pero há que traer máis, hombre, que hai máis ali. Sí, sigue trayendo, outras poucas. Outras poucas. Oi, hai... E que a mí a cerveza non me gusta. Sí, tampouco. Eu creo que sabe máis a cerveza e as outras saben máis a limón. É que a mí... Ese é o problema, porque sabe máis a cerveza que as outras. Sí. Ten máis cerveza e menos limonada. Bebe deste copo. Non, non, que eu non quero Pasa máis. que eu só non podo beber. Pero sabes que E sabe... logo, emborrachas, tío. Non, eu metí Coca-Cola, que só... Sabes por que non me gusta? Faz Porque moi fuerte. sabe máis a cerveza Sí, que a outra. faz- Eu penso que sí, Ah, si non, claro, xa te digo eu. Vai meter as pitas e vai pola cadena. Onde están as pitas? As pitas estarán por atrás, non sei. Pero te vai te la carrilar. Sí, hai que cortala. Ah, Meu fillo era moi grande. xa. Ah, É só outro compraste pa aquí. A probar, porque Ai, claro, é de... Esos, non sei, pasa o seguinte. sobrelles un gran A pedazo. mamá non a quere negra pata, sí. E de que bate moita... A tela negra... Ai, a tela É a negra. tela Tudo negra, que... sí. E non había na máis... Moito miramos e non había blanco. E non había en Pero branco. que queira comprar tú xa por internet? Ou hai en internet? Na página dele. Non había blanco. Na página dele, a veces non teñen Coño, que todo. patatas, é que teñen, ó. Teño queixo. E pensei que era... que metía máis Dorado. cuidado, pero non mete tanto. Pois aquí está. E miramos E e... o gris, pero era un color así. No, pero blanca máis. Na vez a vida que dá. De un 30 a un 50. Sí. Está chulo. Para de gravar. Non, polo ver. José, colle. Ese é vello. De novo va a desta semana, A ver, que che mando comprar algo. Vai mañá a comprar isto, lo. Son arroz. Ti non tens, Maudi. No, mira que te espantan los cortos. España, camisa Vamos a comprar, blanca. xía. ¿Qué? De mi Igual me compras uns esperanza. cuantos cortos no líder. A Vale. veces Se están na de página, otras porque non está todo na espanta. página. Non está todo na página. Para de carretar, Ignacio. Pero déixalo, si me Para cago. pequena, para. Para que bonito chega. Pois a cerveza non che me gusta por eso. Non? Porque ten pouca limonada e moita cerveza. Ela abre outra. Xa abrirei si quero. Abre outra que está fría. Mira, estos sobre colchóns, que te parece? Con que función ten iso? Que é un sobrecolchón? Pois eso digo eu. Pois un trociño do colchón finiño para poñer encima do colchón que tú teñas. Yo non. Que según parece aporta comodidade. Pois habrá que probalo. Mucho Además brillo. son baratos, é que me chama moitísima a atención. Mucho Xa. esta está No, fría. non Sí, ó, abras, no. Está fría. De espuma de gel. Eu vinos na página deles de internet. Eu entendo que é un trociño de colchón así que pos encima do teu. Nivel de Sí, dureza. sí. É que aporta É comodidade. que ademais pon a medida... Isto é o que tú me dicías. É que parece tal cual, de verdad. Mira, de verdade. Sí, ó. Pero bueno. O que pasa é que non é legal. Claro que non. Pero eu nunca o vin. Pois aquí Eu nunca fainos. Aquí xa se dice, se o queres en color, se o queres en Que é branco e eso? negro. O carné de identidade. De mentira, plastificado de... E para que quere plastificar? Porque meu irmão nunca leva este para non perderlo nin doblalo. Pero que faz como a mí? Que non levalo. Non le vale ningún. Xa, pero é obligatorio levalo. Claro. Eu tampouco levo. Eu si que o levo sempre. No, O de carné de conducir, o carné é de como levas identidade. aí. É como levas aí. O DNI electrónico. Eh? O DNI electrónico. Non, eu que teño unha foto. Ah, Vale. vale. Pensades que eu paso É traballo? vale, xa sí. Eu non sei se me Non vale. creo que valga. O electrónico sí porque é legal, pero Mira. iso non creo. E iso Este é o vale? do cantina. É que o teléfono, o móvil do cantina. O O Dani do carné. cantina. Pois Igual. mira, se te fijas, ves que é unha... Pois sí, é ben algo. Sí, pero é que é Bora. perfecto. Mais que E ten un color diferente tamén, pero é Tamén, perfecto. tamén. Sí. Pero, se poñes Mira, así aquí eu separado, teño, sí. eu teño aquí, ves? e o meu é igual. A ver. Eu non sei se iso é legal. Non sei. Ah, As sí, fotocopias sí, sí. xa sei que non. Pero bueno, menos que nada. Bueno, é que Oye, traballo Ese é no de campo, conducir. xa perdín varios, non gano Polas para dúas eles. casas. Sabes, as dices, fotocopias para alguna Ya este é o vez cap, valen. polas dúas caras. Cando me caduca o cap? 25, 26 do 3 do 22. para Ignacio, para de carretar, séntate un pouco. Dentro dun ano teño que ir facer outros 3 fines de semana, mira.
Pois as plantas están chulísimas, eu tinha ganas de ver esas. Barbacoa. Sí, yo. Le barbacoa, Esa é humano. Ese é novo. Eu Este velho é... é este. Non gusta de bios de vez solo. Esa é a que... Esa... Sempre. A ver, se ten máis limón. A mí é que non me gusta a cerveza. Para que se non... No, no, ya está, ya está. A mí non, Probaches esta? a mí non me gusta a cerveza, Ignacio. A verdade é que teño sed. Sí, pois ver. Eu tamén traía sede. Eu tamén traía sede. É con cerveza É que xera con sempre. gaseosa. Non me fai Esta. falta. non. O meu Pilla. problema é que non me gusta a Non fai cerveza. falta. Pilla Ignacio. eu. Iso Xa está. sabe moito a Toma. cerveza. Que xa está. E probaches a tortilla? Pero outra sabe menos. É a tortilla do líder. Sí. E nos probamos, non? No, a mí non se me ocurre. Ah, xa. Ya podía foi moi caro. 2000... 195. Cora. 2190. Pero logo se cociñar cara. E esta señora leva un montón de tempo esperando por ela, pobre. Sí. Esta é a primeira que ven en 2 meses. En 2 meses non me entregaron ninguna. Hai ningún na cociña. No, e a ver para a semana quedaron de entregar Están 10. moi boas. Pídeo, A ver se as entregan. Están moi boas estas. se non abrimos a outra, Están boas. manchímetros. Ai, non sei onde me arrimei. Logo se andar pola guarda. Vendín o cortacés. E logo? Quentemo outro día. Bueno, Pero o rapaz entendía del que tiña un igual que ese. Anduvo ali, movémolo a tal, e puxos a andar e andar. Te vas mancar aí. E anduvo probando e dixo que valía. Pois iba para alquilar, aquí lá. O tío estaba ben. Non, o... Sabía Sento, que ia Ignacio. gastar moitos cartos xa, ne? Un helado, pois. Mira, Os caramelos, os chocolates. comprar as cuchillas novas. Levei as vellas para pedir as novas. Eu non sei que foi o que pasou, pero debían mandar unhas conchillas un pouco máis pequenas, porque ahora non expulsaba o... Aí era. Aí. Cada por pouquiño estornudar. estaba atascado. Hoxe tías a correr água fluxa. No, Debe ser a cerveza. Hoxe se pura corría. no, atascaba. Non, es que esa peza non se vale, Ignacio. Tigo que mirar. Non, xe a cousa contraria uma de baixo. Foi o que te Ah. a ti. Así Pero que... eu miro. E para a semana veñenme ver arroz. Miro. Así, Vale, ben, tamén. tamén. E atrás eu si, eu. Ou Xa xuntas, o mío xuntas. xa. Fai 2 por 1. Pagan ben as dúas, xa van as dúas. E van as dúas xuntas. E ahora que vai a comprar outro. Si outra muller e outra filla. esperaría Ao inverno. a entrar na ferretería para comprar un novo. Ao inverno. Cando entre na ferretería. Xa o vou comprar de cabeza para poñer unha exposición. Vacía Que? esas patacas. Está. Ai, ai. Ai, ai. Pero son estas de aquí. Pero Vale, home, porque non vamos falta que... claro. Ai, non. Pero as de aquí son iguales. Aí está, yo. Esas Tan de aquí, chegos, que esas son de del aquí son día. iguales. Sí. Que dixen. No verano teño día. Esas son as que eu. Ah, mas antes non as sabía. De queixo. Esas son iguales. E faz algo machaconas. Amigo. Bueno, sí que todo ben, Tudo ben. Casi 2000, oh. O que? Daría encheu máis. E a tipo volveu-te a chamar. Xa me viu as ideas, que nin a Dios lle dixo. Pero vamos. É logo. Non levou a ti para logo. No, Ah, pensei que viera a ti para ver. no. aquí para ver. A tipa veo e deixou-nos. E ao día seguinte veo o rapaz para velo e non funcionaba. Se pudeste non che poñes... A mí me gusta que teña sabor a limón, a non a cerveza. Nada, porque non o vimos Mira, hasta que calma. cheguei a casa. Non se está Pero fría. ahora, a como desconfiaba do rapaz, Miráchelo ali. ahora mirei no ali. Eu nos helados compro 2 caixas de helados. Eu non me acordo cantos tiña. Estes despois que encontraron máis tarde. Mira para a cadela, cuánta vida carreta. E pinas. Tuve que taparlle ali un furado. Se non é furado. Queda como ela, carreta na pina, Non va a facer. e agora as botellas de plástico, carretas a lo compras. É raro que non ladre, non?
Não, se vai por isso, isso não. Se lembro algo quando fui eu a virar. Estávamos muito fora. Dava la que trae, ¿no? Pois, cada cabrão, isso não passa. Não, que não está fazendo seguir. Que tal, pequena? Os amigos dele me dizem a Inácio, Muito. "Ai, o meu móvel que rádio que não As duas pastilhas que Doide, doide. são boas, é? Sí, que tomar un paracetamol, era un queixo. Ya se levantó a mañana con dolor. Não é tipo, já lhe diga. Era muito suave. E essa aguela? Era Todos os papéis já vai com boas sopas. São boas, são boas. Aí eu vendei deles, me mandavam as moelas por dentro. Tá. No es por nada que no quiero. Não vais por elas, disse que não querem, não nos querem. Ai, Joana, A ver se cambia de jeito. cobrar não lhes cobrar por ensiná-las. Mira, estas são boas. É um novo tudo, caralho. Estas ao quarto de hora passa-te. Em cambio, sobre aqueles anacas que havia de anacas blancos, isso está numa hora para ter chafé. Que é para a infecção também. Este para a infecção não é, este é para o duro na mão. Aí quando me saíram essas duas moelas de azeite delas, que isso não era muito como eu digo. Ai, bicho, isto é dia que eu sou. Tinha que tomar eu para a infecção. Estes são para a infecção, não para o Pues duro. eso será antibiótico. Sim. Eso no se puede tomar así libremente. Mas este dia eu te chamo lá o cheiro. Estás o quarto de hora, notas melhoria. É passa-te. Manda-lhe um filho. Não. Isso é raro que tu não viras todos os carnetes assim. Mira que tem um irmão que pouco anda com a cartilha da Seguridade Social e já se lhe empieza a ensinar-me ontem, já se lhe empieza a despegar. E eu ando seguido porque está... Por quê? É isso que eu faço. No, mira, por falta de eso tiene que estar nuevo. Não, No, Eu digas penso eso. que não andando por falta com de ele, uso. No digas eso. por não andando com ele não A podia planta está melhor e cai. A minha todos os meses, porque quando vou pelas meses eu tenho que levá-la. Mira tú, veníamos merendar. Non vais por patacas. Pero, apaña, Non vais a Tens apañar que as salir patacas. Non vais a apañar que ainda teño patacas, non vai a Pero ser. aquelas agora hai que Non, tirarlas. deixa, non, ainda están boas. Aquelas agora... Non vais por patacas. Olha, se aquelas agora se son, aquelas xa non é unha broma pelalas. Bueno, está un sitio oscuro, hai de todo. Hai unhas arrugadas, outras non moito. Claro, están. Non habrá ganas de traballar. Ba-da-ba-da-ba-bam, ba-da-bam. Da-da-ba-da-ba-ba-ba-ba. Da-da-ba-da-ba-ba-ba. Bebe algo, Nina. Sónate. Isso passa-te por querer falar a comer. E me vai dizer.
Me cago na madre que os pariu. Ai, que apuro me fixo pasar esta desgraciada. Pero morreu a bella luz, tío. Morreu a... Morreu a abuela, morreu. É que morreu de De maior, maior. morreu de maior. Puxo antiago. No, Ai, pensei que foras. con 101 anos que che parece. Me podías ir ou? Bueno, está limitado, o que pasa que as limitacións é daquela maneira. Non sei se antes se respeta ou non. E foi no aldea ou foi en Taboada? Non, está boa, non. Ah, bueno, supoño que... Ai, non son de teñen nicho. Sería en Taboada. Non teño ni idea. Cuáles son de Camba, non? Ni idea. Non son de teñen nicho. Non che teño ni idea. É que nin lín as que la lina por encima, non lín todo. Como non vou aos entierros, nunca leo para baixo. Só leo quen é e a Sí, sí. familia. O de arriba e anda. E despois para baixo nunca leo. Son vecinos da María José, da Patac. Como se chama o pueblo? Cristimil. Ai, os Lourdes son de Cristimil tamén. E era o pai dele ou dela? O Dele. pai do Urbano. Non vale. A mãe. A máis non vale, sí. A mãe do Urbano. Pois eu non sei onde enterraron, a verdade que non leio. Porque a mí non tabola non teñen... Non te apoies moito na mesa que vai para baixo. Hombre, iso. Non, ó. Non aguanta. Eu vexo bailar, man. Pasa que non estaba ya sentado mellor. A ver, aguanta. Mira que son os ratos ou teitos Arrea. que se encargan delas. Eu tamén se me descuido, encargo-me de romper un. Ata que se tira arriba. E de pillas un puxalo va. Non sei, nunca pongo unha furgoneta. Eso te vale conducir algún día. No, a mí vale así. Pois se vai ser o primeiro día, No, sí. non o conduzco. Ai non, que va. Que van dúas que non. Valen igual. Non, estas non valen, estas non se deben Viste comer. que botas ten a abuela tan chula. É logo. As catiuscas. Chulísimas. Teño sin forro, porque co forro abrigan, o forro agora para de bravo. Pero eso que se quer. Falta pequena. Dale, dale. Dai, sí. Cuidado, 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 máis baixo.
O quê? A ti che estou rindo que se masan. Assim que vi tudo panta por peles, que vinha cada pouco. O Luís, o chama. Não, é um gato. Ah, é igual. É um gato. O rato será pouco ali, pouco assim. Que vai, que vai. Dois pesques se queda, senhorita. Não requer. Está dormindo com ela. Mamá, pode ir arriba mirar nunha sudadeira. Mirar nunha miña habitación se teña un jersey. Queres vir, Uxía? Sí. Aquel que vimos na foto. O de Madonna ou o de James Dean? O que aparece, a veces aparece, porque non sei Ah, onde foi está. a persiana que estava Pero baixada. vou eu con ela porque... Se é o de Madonna, regalou-lhe ao papá. Se é o de James Dean também. Regalache a ti. Por supuesto. No, Que no. será o que não te regalei Eso xa eu? o tiña, eu de ver. Disso nada. É que vimos nunha foto, já acordounos. Aí eu trabalhou, pô. Boi. Está cercado aí. Não busca dinheiro. Ai, Uxía. Cago na punheta. Pasa, pasa. Se agora grava-me por trás. Sí, o cu. Eso. Grava-me o cu. Ai. Está certo. Aqui. Non, espera, que miramos aquí primeiro. Ai, madre, cantas joias habrá aí. Que as vexa. Non me acordo eu andar aquí. Oh, mira que jersey máis chulo. Que non me sirve, claro, pero antes servíame. Eso era teu? Sí, todo isto que hai aquí era meu. Mira, Uxía. Aquí está! Era este, mamá, xa está, non busques. Era aí. Era este. No, pero aquí te Non quites, espera. quitas máis. Non remexas, déxame mirar. Podo levalo? Ai, muller. Era este. Que o vimos nunha... Pois agora é meu. Aquí era o Uxía. Agora A ver se aparece o de... porque ten que estar Ai, non. Aí está. Ai, mira, outro, de James Dean. Ostras. Pois se non o vemos na foto, non me acordaba deles. Non quites máis, mamá. Mira que tu tes aquí moita... Pois eu xa... Tú acordas de mamá de un blanco que viña co Ariel, que era o Rei León? Non me acordo. Mandabas un recorte dos tambores de Ariel? Sí. Bueno, pois tiño eu de solteira, pois agora pon a Uxía. Xa estaba na bolsa para tirar ao lixo. O Rei León estrenouse no... Non sei. Ou no 92 ou no 94. Pois Creo que non no sei. 94. Pois logo non estaba solteira. Ahora que empezamos vamos a acabar de mirar. Non andes aí, muller. Non pases traballos. Non, que aquí tu tes roupa aquí. Mira, Ya esa camisa? pois aí a tes. Non pases traballos, mamá. Bueno, mira cantas joyas teño eu aquí. Mira que blusa. Eu dixen, está aquí, oi, pensei, oh, isto, Por eso ahora mira. uns pantalóns. Ahora tamén tes desos. Mira que chaquetita. Esa no, é non, unha camiseta, acórdome deu, puxena moito. Oh, eu non me acordaba destes leggings. Están pegados xa de non usarse. Home, claro. E son plasticosos, eu non me acordo, pero mira, agora están de moda, cantos anos terá isto? Pois leva os polos. Cantos anos terá isto? Ahora están de moda. Arre, Mira carai. aquí jerseys, tes. Ai, este rosa tamén o botei de menos. Mira onde está o jersey rosa. Tamén salían con ele moitas fotos. En moitas fotos. Ah, que sí? Sí. Xa está velliño, pero... E o chándal, Uxía. O chándal tamén salía en ele. Tiña que haber traído o ordenador, enseñaba os vídeos. Sí, bueno, pero foi así todo. O próximo día que veñamos. Mira. Mira que pantalón. É unha falda, sí, é unha falda. Ah, pois é bonito. Mira, este tamén. Sí. Sí, pero a mí todo eso non me sirve. Un vestido. Non, é unha parte de arriba larga. Isto. Sí. Eso era para poñer con leggings. Este era do papá.
Unha chaqueta. Tamén salen moitas fotos con el. Sí, Mira, que pequeniño. sí. Onde se metía? Estábamos delgados, filla. Pero ahora... Unha faldita. A ver, a ver, a ver. Oh. Pois esta fixécheme a ti, mamá. Pero tanta roupa hai aí. Si, nada máis ali no... Oh, Abuela, sabes que fixen un corsé? pero teño che ocupando o armario todo con todo. Non está ocupando, non, que está aquí nunha esquina. Pois, para... E non tampouco trouxemos. Non, fixen un corsé. Ai, sí. Sí, desde cero, eu sola. Coseu chola sola, tal cual, como cho digo. É polo ar. Mira que color máis bonito. Ah. Ainda non o puxen porque ainda non veo calor, pero... E dixache que cho tiña que lavar. Sí. Ai, que baixo máis. Ai, mantas. E unha chaquetiña, esta tamén a puñía Aquí muchísimo. tes tamén. Mira, que bonito. Eso non é meu. Ai, non, era o de quen é. Eso é meu. É teu. Ai, carai. Ai, meu, non Non chego. recordo tal Non me cosa. sirve, me parece, tampouco. Estás segura que son meu? Ai, sí, muller. Creo que ainda non é moito este inverno. Ai, mira, está podre. Que intentei poñer unha vez. Está podre a goma, pero tampouco a necesita. Podes poñer outra. Claro. Madre mía. Veñamos aquí facer a compra. Madre del amor hermoso. Mira, Bueno, o outro, di que non é teu. non, como vai ser esas cosas Pois, miñas? tú se cadra trouguéchemo para min, de alguén que te Ah, diga. iso pode ser que me dera Pero a alguén. mí non me sirve. Ah, pode ser que me dera Sí, alguén. sí, O negro sí que me sona, ese no. E esta? Mira que bonita. Arre, carai, está todo desocupándose no armario. Que vai estar? Esta chaqueta? Eu teño unha parecida. A ver se é esa, que a mí non che me sona de nada, sabes se é túa? Eu teño unha parecida, pero está no medio da roupa túa. Non. Ah, ese sí que che poida traer eu que fora de alguén. Sí, que se soname a min. Verdad? Sí. Con meu non. A negra pode ser miña. Este tamén. E non che sirve nada deso. Pois isto non o sei. O negro provei no este inverno e non me sirve. Mira que roupa máis pequeniña. Pode ser. Sí, ó. Eu creo que esa, eu non sei, o único se me dera a Gema, Ou a Gema ou a Esperanza. A Esperanza dérame moitos abrigos, igual foi da Esperanza, sabes? Pero aquí hai unha por baixo. Eu teño unha negra, pero non me parece esta. Para mí está no outro armario, Mira, Para mí está no outro armario. se queres levar algo xía? Non, O de James Dean e Madonna. non dou nin de E eu estes pantalones ibas levar, pero vou nos deixar aquí por se necesito un día, para que os quero lá, que teño moitos. Un día necesito, están aí. Ten unha chaqueta. Eso que é? Ten un... Ah, é outra, esta é outra É outra, diferente. sí, é outra. Esa é outra diferente, esta non os vou deixar aquí. Este tamén non é. Ou mudeche de alguén ou é tío. Ni idea. Eu esta, a miña non é. Que esta ten un forro blanco e a miña Sí. ten un negro. Además eu penso que está, que a teño aluno. Ai, que amorosiña esta. Mira que amorosiña. Cando te has posto Esta É bonita. é bonita, sí. este o lévalo ou volvo a colgalo. O que non queiras levámolo, se non che sirve. Eu que sei, non sei. Non, prova, tú prova. Eu, isto tamén lo puxo muchísimo, Sí, o verdad? deso ainda me acordo de... Cando se levaban así super largos. Agora, estes colle... O que colles, ao metemos aquí e xa che queda aí espacio. E non che está húmeda a roupa. Non, ainda o brau pasado. Non che está nada húmeda. Botei na fora a roupa, e yeso botei no fora, e dinlle spray das... Para que que non te... empezaba a ter algo de... Claro, sí. De bichería. bichería. Este gustaba moitísimo, moito me gustaba Sí, esta. moito ter posto. Moito me gusta, sigue me gustando, que pasa que non me sirve. Tú non queres levar nada, filla? Eu xa levo, xa che dixen iso. Isto é moi bonito. Vamos a saquear a casa a abuela. É cousa vosa, eu agora viñen porque como eu sei onde está... Eu deso non o sabía, eu só sabía desta cesta.
Eu só che sabía esta cesta. Chanes son Esos, vos. sí. De José. E este pantalón tamén. Debe ser de cando No, viñas este desde non. vir aquí. Este pantalón tamén. Sí, non é? Carai. Isto debía ser de cando viñas desde dormir aquí. Sí, eses son pijamas. Isto Sí. é un pijama. Pero este é un pantalón de chándal, este sería teu, non? Tú nunca tuveches isto. Estes están aquí arriba, ves? Estes son de... Vou meter aquí o que colla. Que che quede aí máis espacio. Mira a faldita. Esa falda gustaba a mí. Quérela? Sí. É que aquí vai podrir. Mira, Ai, la virgen, mamá, tes todo eso aí ocupado. Ese sí que é meu. Isto é teu. Sí. Isto sí, isto é ropera da Uxía. Sí. aquí caeron. Mira, camisetas. Mira que camiseta. Levámoslo tamén. Me cago. A ti importa, che que levemos, A mamá? mí non. Esta roupa. Eu non. Eu non che recordaba ter nada... É que mira, ahora, como non podemos ir a ningún lado, dame por remexer na roupa. Porque eu non tiro nada, entón teño no garaxe, no trasteiro, un montón de roupa, todo en caixas de plástico. Tú sabes a cantidad de roupa que recuperamos e que estamos volvendo a poñer. Tamén eu ando intentando, Eu non porque eu tiro ando nada. adelgacei. Pero ainda... Bueno, claro, eu hai moita roupa que non me sirve, que cará. Pero a roupa da mamá poño ya. Pero agora está vindo hoxe moita roupa, mira, este Mira, vai para ando traballar. ben eu buscando neste maldito gorro. Pois mira, topáselo Estaba agora. no medio da roupa túa. E de inverno Esta anduve camiseta vamos a buscando. deixar aquí. Porque mira, tamén está a ter algo de roupa, porque pode facer falta po que sea. Home, sí, un día ves e... Claro, por eso necesitas calquera roupa, no, aquí hai de todo, aquí hai pantalóns, aquí hai jerseis. No, agora Mira, isto que non esto. lo queiras, volvo a metelo. Mira, un chándal. Seúl 1988. Non sei. Esta tamén a puxo muchísimo. Sí. Bueno, Isto queda aquí porque pode facer falta. aquí agora queda as sábanas desta cama non máis, non hai máis. Bastante hai xa. Este é un pijama, as pijamas tamén os deixamos aquí. Se non che estorban, No, senón... no, no. Ai, che podes... Por que non o metes todo nunha caixa de plástico e lávalo Volvo para o garaxe? metelos todo Para o garaxe, aquí. para lá. Estaban aquí e aquí Pero, están. ai, bueno, Ya se pantalón. ese pantalón tamén o puxe hasta aburrirme. Un día anduve buscando no trasteiro, dixen, onde irá o meu Pois pantalón é moi azul? bonito. Sí. Este Puxeno, pois un día estuve buscando no trasteiro, non tiña ni idea do que tiña aquí, está todo cheo de lejía. Tu sabes o que puxe? Levo pacas. Sí. Sí. Isto puxeno, Isto que é? era super moderno en aquela época. Ai, era. É moderno ahora. Era super moderno. Isto polo, Está un chándal. volvo a guardalo. Isto metémolo aquí, que colle aquí. Isto vale aquí, queda aquí, pongo puro, isto vale aquí. Metémolo aquí. Xa quedan outros dous, pero este lle vale a José. Este nada. A ver, esta é a parte de arriba. Ah, este era de Danone. No, Málaga Virgen. Este regaláramos na discoteca Hermo. Mala virgen. Mala Virgen. Málaga, oxe, era Ah, Málaga. Málaga, era unha bebida. Isto tocárame na discoteca Isto Hermo. era unha camisa. Se contestabas non sei a que, dabanche cousas desta marca. Non sei de quen será esa camisa. Este vai para aquí. O que colla aquí vai aquí porque así. Mira, outro pantalón. Oh, este tamén non puxen moito. Ves, eu dese non me dou conta do outro, si, do azul. Si. Mira, hasta tuven que cortar. Pas medras. Do... Pasa que este, claro, este non sirve. Esa hora non se sirve, Non, que non. tienen auxía. Auxía, sí. Non, non. Auxía. A tu cinturita ten. Auxía, ainda lle queda grande. Sí, oh. Arre, carai. Mira a túa chaqueta, esta sí que a puñera. Esta tamén. Oh. Esa Esto sí que é noventera, filla. Esto sí que é dos anos 90. Os parches puxetes vestidos. No, viña así. É de Zara, non sei. Non debe ser de Zara, daquela me ainda non existía Zara. Esto sí que yo cosín eu. Pero además todo xa cho traía. Era che moi moderno, ti que pensas? Eu dixenche o contrario. Tú dúdalo. Mete aí, outra. Sí, dobla como que non che ocupe moito. Mira, camisetas de baloncesto. Esto sí que non recordo haberlo posto, non sei onde saliu todo Esos isto. volvos, se non os levas, volvos a meter aquí. Traenos para aquí, que esos están moi bons. E aí se acabas pega... Home, malo será que pegue nada, non quero que me rompa nada do que teño aí. Non, que peste bravo, tal caso volvo a botar fora. Esta era unha camisa militar. E boto yo... Non quero que estropees nada dai.
E este chándal, mira que me chama a atención a mí este O chándal. mellor é meu. Sí, é que non o recordo. Eu que sei. Se eu quería, non penséis que era porque vos viña a vigilar. Bueno, É muller, porque eu se che sabía- parece, se che sabía- parece ben, levámola, se non queda aí todo. Pero leva que... Rosy, eu teño aí únicamente... No, pero, ai va, que che caio aí algo. Mira, isto puñía, isto está nos vídeos da miña luna de miel. Isto preguntabas tú, isto que é? Isto que é? Que son Sí. guantes teus. Como uns, sí, Sí. como uns leggings de flores blancos. Sí. Pois era isto. Pois ti mira. Era isto que tú preguntabas, logo que levas posto, que levas posto? Pois era isto que levaba eu posto. Esta chaqueta é túa. Sí, esta chaqueta é túa. Ai, sí. Sí, esta chaqueta é túa. Saliu polo lado, que estaba... Unha camiseta blanca básica. O que eras digo, Pero que hostia me acabas de dar, papá? Déchesme en toda a orella, saca de aí. Mira, Dame ca pelota na orella. No. Mira, mira. esta tamén a puxen moito, mamá. Sí, tamén. Muchísimo. Ni se che ocurra. Claro, que antes non cambiábamos de roupa como cambiamos ahora. Viches esta? Ai, que hostia me deu. E os, Iso parece de neno do colegio. Pois os ahora chánderes estes? Gardose, eses gardose. Eses tamén me acordo deles. É que estes chánderes, por exemplo, un día fan vos falta. Ai, esta sí que Esa tamén era a puñe. militar. Esta sí que tamén a puñe. Moito, moito, moito. Mira, Uxía. Ah, mira. Mira, Mira que chula. esta tamén a puxen para aburrir. Tamén. Esta tamén a puñeche moito. Este outro, este pantalón non me acordo. Este pantalón tuvo... Pois eu viña... Esta roupa tuvo que dar a alguén. Este pantalón non foi meu. Eu dime cuenta que, digo, sabe, Non, eu non sabía de nada disto. eu dixen, esta sabe solamente deso, pero despois non sabe que aquí cabía tamén. Non, de toda esta vida non sabía. Mira que chulo este. Eu ainda como cando houve de Este tamén vale. arreglar aquí, houve que vaciar todo, Todo, claro. porque polo peso de mover isto. Este tamén non puñeche moito. Si, ese chubasquero, pois ainda tirei a basura fai pouco un que o tiña guardado e useino para levar na bici. E como estaba podre, mira, empezou a romper. Levei outras veces na bici e desapareceu. Este, lévalo. Si, podo levalo, que me sirve para a bici. Vai-me durar todos os días. Bueno, Pero... É que na bici teño que levalo, a senón... bufanda. No, a bufanda quédate que teño moitas. Queda aí. Mira o que teño aquí. Eu como teño isto aquí. Ai, que desgraça. Mira, este tamén non Esta puñeche. tamén a puxen moito, si. Tamén non puñeche moito. Esa que xa está velliña, Sí. Esa xa... Quedou. Si, non, esa queda. Isto tamén. Mira, Esos eran meus. estes eran teus, si. Bueno, non, ainda bastante paciencia tes, mira toda a roupa que metes aí estorbando. Isto dábame cuenta que había. Estorbando no Xa armario. te digo, non hai tanto tempo que Uns pantalóns blancos. houve que vaciar. Ai, si, isto iba con unha camiseta. Isto era Ai, marinero. sí. O armario, o armario non se chegou a quitar daqui, pero houve que movelo. Mira, aquí tes outra pucha, mamá. Esta é túa tamén. Sí, esa estaba aí. Xa o sabías. Esa xa estaba Era aí. eso e a camisa. Isto estaba aquí. Sí. Vale, pensei que non. No, a pucha esa estaba E aquí. esta tamén, Estaba esta aquí, chaqueta de Uxía mete aí tamén. Porque aquí xa non me colle máis. E aquí metemos os calcetís como estaban. E andando. E cando te canses de todo, tiras todo. Ai, sí, Non hai problema ningún. polo carajo. Pois agora acordáme de roupa esta porque Isto estaba así e así o deixamos. Ala.
Pero fixache algo, barnizáchelo algo. Si, diñe verniz. Que se lle nota, que se lle nota muchísimo. No, eu pusei un xillo. Sí, que antes non era así. Botei no, estuvo fora. Mira, fui esta porta desde cando é con cristal. Esa foi as que viñera a puñer teu. Tú acordabaste desta porta? No, si aquilo que non a vi, tú biche. Pois hoxe non che me Tú acordaba. biche, estas foron É, as che últimas. ben bonita. As últimas que veu puñer teu pai. Ai, é preciosa. E máis. Era porque non puxaste na tua habitación. Porque era a única que faltaba da medida. E eu quixo mellor que puñeran estas. Ai, que está moi bonita. Mira, Pois puidache poñer na tua habitación. pero esa... Mira que ben queda. Que bonitas son. Pois non che me fijaron na... É que son che moi boas. Estas estaban para tirar. Esas deulles un paisano que as cambiou. As manillas trougueronse novas. Ves, en cambio, esta non tiña cristal. A mí gustame máis E esas. Pali non as sabía. Falta da medida. aquela nada máis. Claro, falta-me aquela na máis. Ah. Eu aquela quería pintar o verão pasado, pero como se parou de poder salir, non tiña pintura, mas eu quería pintar como o dos marcos. Pero non me gusta moito que hai cantar. Son moito máis estreitas as portas e hai que engordando moito os marcos. Non ves? Esta. Claro. Aquí se vai engordalo. Esta, por exemplo, hai que engordar de un pedazo, porque a porta é moito máis estreita. Espera que é moi bonita a porta. Pois non se me daba cuenta, seguro que me has enseñado. Sí, muller, sí que viñeche ver. E as manillas sí que se lle puñeron No, novas. espera que está preciosa. E a do servicio, non dixe? Sí, ao servicio, sí. Ao servicio. Bueno, pois foron postas todas xuntas. Sí, ao servicio, sí. Todas xuntas. Viches a miña andaluza, que xa non me acordaba dela. Mira, Que andaluza. hai que cortarlle un pedazo. Ou sea, hai que... Xa. Hai que... Espera, que son moi bonitas, pero quedache Elas espacio son máis suficiente. estreitas. Onde vas? Quedache espacio suficiente para pasar. Elas... Sí, Por eso. Pero Viches a elas miña son máis andaluza. estreitas. Ben. A andaluza e a cadena de música. E a uxía. Eso, está a uxía. A ver, seguimos ordenando. No, Que que marchas a é meter? igual que isto xa ordeno eu despois. As mantas que tenes. Xa non, porque é que non me acordo cal era o que estaba arriba. Pero eu penso que isto que era teu, Diz que non. Non, meu non era, Non é, ni me Pois sirve. logo deu unha esperanza, porque a esperanza era moi abrigos destes. Mira, un pantalón, este pantalón que non tiñes un Moito, si tiña unha camiseta facendo juego, xa lle enseñei un xinto. Moi seguro. Tú, que no coche moleste, meter unha caixa de microondas. Que teña todo no... Esta. Esta que era que comió sirve A mí non me sirve, Rosa, non me sirve. E un que me queda roupa apretada, non... Esa sí que aproveito. Eu destas... Mira. Si está descosida, próbalo esa cosa, non pasa nada. Igual descosida eu agora ao probala. Eso volves a coser. Sabes que eu hai moitas das que levo a traballar que non me abrochan, pero levo as da casa ao traballo e por o traballo poño outras. Sabes? Porque claro, se non me abrochan non podo andar con elas, ou me quedan moi xustas. E no traballo teño outras vellas que me deixan traballar. Eso estaba aí, non? Isto gardo xa. E eso non sei onde estaba aí. Estaban aí. Ai, isto é dunha faldita que estaba metida aí. Eu ainda trouxe máis bolsas, mira as bolsas. Teño un montón de bolsas aí guardadas. Que máis te colocamos? Nada, agora Nada. eso teño que meter. E o papel tamén estaban aí, non? Estaban aquí, sí. Tamén. Nada. Así, pois é que se lle nota moito o barniz, Pois o verão pasado lavei no chorro con a Sí, manguera. sí que se lle nota. Moito. E despois deixei-no varios días a E aí está secar. perfecto, que non ocupa. Non é que vai ocupar. Botei-no puxo-no a secar, estuvo varios días a secar. E despois dinlle con spray. Chirito, vai aí. É que levan o que é Estes que levan? Non, sí. Así quedame máis sitio a mí. Bueno. E a Paqui e Euxia, a ti pareceche? Así A ti pareceche normal? quedame máis sitio a mí. Eu trouxe unhas As que? as ciruelas estas que collemos onte.
Están verdes e puxenos ao sol. Porque na ventanas de baixo non nos pode Por a puñer. cadela. Porque Baixo nos echa persiana, ali, que quedou levantada. É igual. Que chavas a uxía. É igual que teño que volver A ordenar. a ordenar isto. Agora xa me queda menos. Ai, madre. É igual. Todo foi para andar mirando vídeos e fotos e cousas antiguas. Oye, pero a min pinta non é, casi queda menos. Mira para aquí, no. Vas, tú. Mira, Dice aí, que vou todo levo. conoces a esta? Conoces a esta? Ai, esta Dios, Esa non son eu, ou? No, Ou a mellor sí, non sei. non debe ser. E esta? Esa sí. Ai, ali, non. Ai, esta non, esta é a de... A Tati, a de Pili de Javier, Ah, a Tati. Olha, aquele é o padrinho, non hai máis. bastante estás aí xa. Fotos conocidas. Mira, mira quen hai aquí. Esa sí que son eu. E esta? Esa tamén. Pero ainda ten que haber máis. Ali hai unha que non foi quitada ainda da bolsa. Se ve que non lle quero moito. Ai, que é o derrateiro, carallo. Eso non a quero, non a quitei ainda. Ai, non, bueno. Mira, este ainda non o quitei daqui. É a da pequena de Gonzalito. A da máis bella, que a da máis pequena non mo deron. A da máis bella deron-mo. Mira, Mira que guapiña. é moi guapiña. Sigue sendo guapiña, vai, teño que metela. Vale. E ali... Ah, mira, Non fai falta que o saques, muller. é esta. Esas dúas. Esas dúas, esos. Estamos mirando fotos aquí. Está a abuela facendo un tour. Ah, Estaba lle enseñando que ainda a tiña metida na bolsa, como lles quero tanto, ainda non a quitei da bolsa. A pequena máis bella de Gonzalito. Era a máis bella, a máis nova non me deu. sin guapa non che vexo. Sin guapa. Sin foto non che vexo. Sin gafas. Ai, por Dios! E estas é a Esta teño Tati. eu. Esta é a Tati. Sí, debe che ti unha para min. Sí. Esa teño eu. Pois este Pois ainda non che está. deron da outra, hecho mismo. Oh, Como se chama a pequena? Pon aí. non me acordo. Ai, non, aquí non o pongo, que raro. Tiña que poñer o nombre por diante. Pon aquí en baixo. Sí, Digo vos eu. sí. Emma. Chamas Emma? Emma, Ni sí. idea. A ver. Emma, sí. Emma. Eu xa non me acordo. Eu sabía que era como unha das de Elena. Elena, pero xa non me acordaba. E eu estaba lle enseñando se sabía quen era esta. Eu sin gafas non che vexo moito, pero debe ser a uxía, non? Eu non che vexo nada. E uxía. Ah, e aquí. Pero que? Non desmontes, que estás que volver a montar. Eso lle digo eu. Claro, isto tamén cho din eu, mira que ben che quedar. É logo. Aproveita o mellor que eu. Ai, mira. Que guapa. Mira, É que Deixa. era un bebé quen moi será guapo. este bebé? Era un bebé moi guapo. Mira que guapas estamos. Bueno. Eu ainda teño esta blusa e a saia xa a pudrir. Hai tantos Volvemos anos, outro día con máis calma. Ai, tanto. Ou coa misma, pero... hai tantos anos xa non me acordo onde teño isto. Porque xa nos dá tempo ver a cadeliña. Volvemos o sábado pola tarde, ó. Volvemos. Se non hai novedade. Esa é o xía, esa hasta conozco sin gafas. Mira que ben che quedan as flores aí, así. Sí. Esas son artificiales, E ese centro fixera chu eu. Sí, Ah, sí. Fixeras no tú, Este, ese sí. Ese non. déchemo porque non o quixeste que che o regalaran, non sei se fora Manolita, con unhas flores, pero as flores
chegaron Ai, as sí, non me traía acordo. moi poucas. Non me acordo. Manolita me parece, nunca quixeste leválo. Non me Creo que acordo. fora Manolita. Que Manolita? A do electricista, cando te casache. Non me acordo disso. E tiña unhas flores, pero tiña 2 ou 3 máis pequeniñas aquí. E a conta de limpiarlles o polvo e tal, estropeáronse. E fixen Mira que eu, ben che queda, pois fixen quedache eu ben. o centro este. Sí, queda ben. Tiña 2 ou 3 luzinhas a máis. E tudo o que me dache foi este. O de Navidad. Os da Navidad. Ben, vou levar.